centrarme en que estamos facendo. Gustaríame que se repetira durante todo este ano por toda Galicia. A Galicia que sufriu a persecución e a Galicia que tivo que recuperar a súa libertad. Dende a Serra da Corda ata o río Miño, toda Galicia tivo que experimentar o mesmo sacrificio. E a mí gostaría ver que o que aquí estamos a facer fora tamén feito en Viveiro, na Estrada, en Forcalei, en Carril, en Vilagarcía, en Xinzo de Limia, en Valdeorras, en Monforte. En Monforte, onde un 21 de abril quedaron mortos nun só día 500 persoas. A mí gustaríame, por conseguinte, que o que hoxe aquí estamos a facer se repetira en toda Galicia, para lembrar o que foi aquela guerra. Unha guerra do povo, é dicir, dos campesinos, dos marineiros, dos cregos, dos frades, dos vidados, todos juntos facendo povo e todos juntos recuperando a independencia e a liberdade de Galicia. Pero estes actos non deben ser pensados como unha especie de persecución á memoria. Ao contrario, se falamos tanto da memoria histórica, tamén temos que falar desa historia tan nosa, dese recordo dos que morreron. Hoxe os rancores están esquecidos e olvidados, e o Deus da misericordia e da paz abriu as súas mans sobre vencidos e vencedores. Sin embargo, hai que facer o que estamos a facer, porque temos que honrar, e a xustiza así o exixe, os mellores soldados da patria que sin condecoracións superan estar, superan loitar e superan lograr. Isto é, e non outra cousa o que estamos hoxe aquí a celebrar. E vos felicito por isto, porque quen ten memoria histórica non está condenado a repetir a historia. Moitas gracias.